Xa pasou un tempo dende que chegaron as raíñas, polo que é o momento da mudanza. Como imos facelo? Vou utilizar este conector que vai amarrado con 2 tornillos para que non quede ningún oco por onde poidan escaparse, e a este conector vou a unir o tubo de ensaio onde están as raíñas, para que de forma natural elas mesmas se muden dende o tubo de ensaio á zona onde está o metacrilato vermello. Apretamos ben para que logo non teñamos sustos. E listo, xa podemos proceder coa primeira raíña. Como podedes observar, ten unha arandela de goma que é moi práctica. Ademais, o tubo queda bastante ben axustado, non se move e queda perfectamente selado. Imos coa primeira e, con moito cuidado, imos a retirar a tapa. Hai que tentar facer todo isto no menor tempo posible para molestala o menos posible. Está un pouquiño duro o tapón, pero bueno, con todo se pode. Listo. E o conectamos, así de simple. O resto é deixar que o traballo o faga a propia formiga. Eso queda a agardar a que ela mesma se mova. Xa pasaron uns minutos e parece que tenta explorar máis aló do tubo de ensaio. Imos ver. Moi ben, está entrando na parte do conector que é un poquinho máis oscura que a zona do tubo de ensaio, e a ver se polo menos chega ata o módulo 1x1, ese que está no centro. Aí están as antenas. Imos ver se temos sorte. Está ollando o que hai. Igual o risco que temos é que aí ve máis luz e igual volve para atrás, que aí está. Eso parece, eso parece. Non o puiden gravar, pero como vedes xa se moveu. Xa está na parte do formigueiro no que debe estar, máis tranquila, máis a oscuras. Aí baixo a protección do metacrilato vermello. E nada, unha pena que non puidese gravar todo o proceso, pero o importante é que ela xa está aí.
Imos coa seguinte. Procedemos da mesma maneira que antes, coa primeira raíña. Retiramos con moito cuidado o tubo. Aí a vemos. Esta, polo que observéis, si tiña al menos un par de ovos, como mínimo. E facemos o mesmo. Retiramos a tapa e rapidamente inserimos o tubo no formigueiro. Como xa aprendín na primeira, vou tapar xa neste caso co folleto para que este a escuras todo o formigueiro e así podamos acelerar a mudanza. E só queda agardar. Esta foi dura de roer, non houbo maneira de que se movese. Pasaron horas e horas e nada, aínda que estivera oscuro, non se quixo mover. Como moito se queda aí na entrada do conector e nada máis. Pois nada, non houbo forma. Non se quixo mover, non se mudou, segue aí no tubo de ensaio, pese a luz e todo. Iso sí, a vexo tranquila e bueno, vai quedar así. Vai quedar así ata que ela decida moverse. Non teño presa por quitar o tubo do formigueiro. E nada, deixo vos uns segundiños con ela aquí e apreciar un poquinho tamén a delicadeza. Fixadevos con que delicadeza agarra o ovo coa mandíbula, non? Os ovos son minúsculos, a simple vista custa moitísimo velos, así que desfrutade deste primeiro plano.